Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Hoxe, mércores 30 de abril, recuperamos a normalidade despois dese xa famoso e desgraciado apagón. Voltamos á normalidade, non podemos nin o luns nin o martes estar con todos vostedes, pero si hoxe imos a informarlles do que temos a nivel local en todo Cerceda. As actividades e demais na radio e na televisión municipal de Cerceda. Comenzamos hoxe, falaremosles da carreira solidaria aos 11 das vías, que será xa este próximo sábado. Falaremos da festa da terceira idade, onde son xa máis de 300 os anotados, e tamén unha invitación do Concello de Cerceda a toda a xuventude para a menores de 18 anos para vivir un partido da Liga ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona de xeito gratuito. Este venres, é dicir, pasado mañán, hai unha homenaxe a Miguel Vázquez, doble campeón galego de carreiras de montaña e embaixador tamén da Vía Verde. Eso será o venres. Lembren que mañán é festivo, día 1º de maio. Falaremos dunha enquisa municipal sobre as necesidades do transporte escolar, falaremos da renovación do DNI e do pasaporte que se poderá facer en Cerceda o 21 de maio e da homenaxe ao cura don Albino Verdía. Lembramos tamén o acontecido a pasada fin de semana, esa andaina polo lago das Engrobas, que foi un éxito de participación. E recordaremos tamén que Cerceda acollerá a finais do mes que ven a Poseidon Race, será o 31 de maio, son casi 1000 as persoas anotadas. Falaremos do curso gratuito de competencias digitais que organiza a Xunta e da ITV de Turismos. E en cantos deportes, pois como non pudemos nin o luns nin o martes, hoxe repasaremos os resultados dos nosos equipos da fin de semana e xa anunciaremos algúns dos que terán que disputar xa na próxima fin de semana ou este xoves, mañán festivo, o Queixas se xogará o ascenso de categoría. Por último tempo, para mañán teremos tempo inestable. Nestes momentos xa son casi que 500 as persoas inscritas na proba de a carreira solidaria os 11 das vías, das que, en este caso son 530, das que máis da mitade, ou en este caso máis da mitade, serán as inscritas na proba da andaina. O Concello de Cerceda un ano máis presentou a terceira edición da carreira solidaria os 11 das vías, que se celebra xa este sábado que ven, día 3 de maio, a partir das 4 da tarde, ou mellor dito, a partir das 5:30, 4 será a presentación e logo irán celebrándose as diferentes probas. Aínda é posible inscribirse a través da páxina web carreirasgalegas.com. Está organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlética Silva e o albergue da estación. A proba que combina zonas de trail e de asfalto, falamos da proba de 11 kilómetros, con un percorrido para dar a coñecer a Vía Verde. Haberá tamén unha andaina, tamén moi numerosa, que será de 4 kilómetros a través da Vía Verde. Para a andaina aínda poden anotarse ata o día anterior, ata este venres. O prezo para participar na carreira é de 6 euros, mentras que para facelo na andaina é de 1 euro. Estes cartos son para íntegramente a doar a Asociación Española de Loita contra o Cancro. O ano pasado doáronse preto de 800 euros. En calquera caso, todo xa está preparado para esa festa, insistimos, da Vía Verde, os 11 das vías que pretende dar visibilidade precisamente a esta Vía Verde e ademais con unha ampla participación entre todos os asistentes. Alí haberá actividades para os máis cativos, mentre se están realizando as probas de maiores, os cativos terán, ademais das súas carreiras, tamén actividades con monitores. Incluso haberá un food truck, unha furgoneta de alimentos que a Xunta de xeito tamén gratuito poñerá nesta carreira este próximo sábado. Cambiamos agora de tema, imos a falarlle da festa da terceira idade, que será o 17 de maio. Esta festa da terceira idade de Cerceda xa se celebrará, xa se ten a data para o 17 de maio, e xa son máis de 300 as persoas
inscritas. Coincide co Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Nimeiza no Piñeiro a partir das 2 da tarde. O plazo continuará aberto ata o día 9 de maio para inscribirse. Poden facelo por teléfono, marcando 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Máis novidades. O Concello de Cerceda invita a xuventude menor de 18 anos para vivir o partido da Liga ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Ata o próximo 6 de maio hai de plazo para anotarse a xornada de baloncesto élite na Coruña. O xoves día 8 de maio será o evento, un partido de Liga ACB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona, un partido da élite donde o Básquet Coruña está tentando manter a categoría contra un Barcelona que evidentemente pretende gañar o título. É importante para os coruñeses na súa loita por manter a categoría. Será ás 8:30 da tarde, insistimos, dese día, do xoves día 8 ás 8:30 da tarde no Coliseum da Coruña. Sairase de Cerceda sobre as 7 da tarde. A idade máxima é de 18 anos, irán en autobús acompañados por adultos. Poden anotarse a través de un enlace que atoparán na web municipal, na web do Concello ou nas súas redes sociais. Para calquera dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. Este próximo venres, día 2, haberá unha homenaxe no Salón de Plenos do Concello a Miguel Vázquez Grela, doble campeón galego de carreiras de montaña. Este venres, día 2, a 1:30 da tarde, terá lugar un acto de homenaxe ao corredor cercedense Miguel Vázquez Grela, doble campeón de Galicia nas carreiras de montaña no 2024 e no 2023 tamén. Ademais, tamén é deportista embaixador da Vía Verde. Noraboa a este campeón. Máis temas, agora falamos de unha enquisa municipal sobre necesidades do transporte escolar. O Concello de Cerceda está a facer unha enquisa para o estudio das necesidades do transporte a centros educativos de bacharelato e ciclos formativos medio ou superior. Esta enquisa pode realizarse ata hoxe. Hoxe sería o último día para poder facela. Para elo teñen que chegarse por internet a web municipal www.cerceda.org. Aí atoparán esta enquisa na que poden e incluso deben participar se están interesados en amosar cal será o seu interés para o transporte escolar que financia e axuda a financiar o Concello de Cerceda. Máis temas. Se vai a poder renovar o DNI en Cerceda, pero tamén o pasaporte como novedade. Será o 21 do vindeiro mes de maio. É dicir, que xa se pode pedir cita para renovar o DNI ou pasaporte aquí en Cerceda, que será, insistimos, o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal. A cita ten que pedirse nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa. Para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten menos de 90 días para caducar. Hai que levar fotos recentes e unha taxa, e pagar unha taxa de 12 euros. Se o que quere renovar é o pasaporte, pois ten que presentar un DNI sin caducar, fotos recentes e unha taxa, pagar unha taxa de 30 euros. Os menores de idade deben ir acompañados cos seus dos proxenitores ou titores legais para facer a renovación. Máis temas, lembramos que o sábado, día 31 do próximo mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín. Don Albino Verdía, colaborador ademais desta casa, un acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da mesma igrexa. Para o xantar, se alguén quere participar, o precio de 40 euros para os adultos e nenos 20 euros, que incluye ese precio pois o xantar con entrantes, pulpo, carne, postre e tamén incluye o pago de un agasallo para facerlle chegar o propio homenaxeado. A partir das 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e tamén o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda.
O pasado sábado tivo lugar unha andaina polo lago das Encrobas, en este caso unha ruta de sendeirismo, unha andaina celebrada o pasado sábado polo lago das Encrobas, donde o tempo ademais acompañou cunha temperatura máis que agradable para transcurrir ao redor do gran lago das Encrobas. Unha ruta circular de aproximadamente 8 kilómetros que cumpliu as expectativas dos que ali a realizaron. Algúnas delas xa foron noutras ocasións, outros era a primeira vez, pero todos puderon disfrutar dese magnífico entorno e de como ten en actualidade pois máis ou menos arranxado e limpo o concello, aínda que de momento non pasou todo a ser de dominio municipal. Insistimos que foi unha andaina que se celebrou o pasado sábado e que agora quedaron pendente de volver a realizarla nun futuro. Máis actividades realizadas no concello. Falamos da Poseidon Race, que será o 31 de maio, a finais do próximo mes. O próximo 31 de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race. Dende que abriu a inscripción, que foi en novembro, xa se anotaron casi que 1000 persoas. De novo, outro récord de participación. Aínda poden anotarse en ccnorte.com. Hai algunha categoría como a Starter que xa está as plazas esgotadas. Pero como novedade, este ano, ás 11:30 da mañán, organizan tamén o primeiro Cross Poseidon Race. Organizan unha carreira solidaria de 5 kilómetros pola zona do parque acuático, donde o 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio da inscripción é de 10 euros que irán íntegramente para esta asociación de loita contra a esclerosis múltiple. Isto será ás 11:30 da mañán, unha carreira de 4 kilómetros na Poseidon Race. Logo xa, pola tarde, a primeira proba será a partir das 2:03 da tarde, dependendo da climatoloxía, e en este ano, de novo, superamos, como decimos, con creces as 900 persoas. A Poseidon Race é unha carreira considerada como a carreira de obstáculos das probas máis completas e exixentes de Europa. Na categoría elite van a asistir pois os mellores de España, de Europa e algúns do resto do mundo. Todo un éxito, organización para Álvaro Sánchez, que preside o CR Cerceda, que conta coa colaboración tamén fundamental do Concello de Cerceda. Agora falámoslles de un curso gratuito de competencias digitais. A Xunta de Galicia ofrece unha formación en competencias digitais. Se trata dun programa destinado á capacitación en competencias digitais intermedias, totalmente gratuito, 100% en liña e con titulización personalizada. É un programa acreditado pola Xunta de Galicia, totalmente gratuito, en liña e con unha titulización constante para mellorar o uso das tecnoloxías para situacións cotiás, crear e tamén xestionar as redes sociais, ou participar, coñecer as principais ferramentas de ciberseguridade. O curso ten unha duración de 10 semanas, o propio ritmo, sin horario, realizándose tamén sesións grupais de acompañamento con especialistas para resolver dificultades e retos que podan surxir durante a formación. Para dar por finalizado o curso, terán que ter participado un mínimo de 80% das actividades evaluadas. A ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos. Está xa no día de hoxe nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Hoxe, día 30 de abril, pero tamén estará na próxima semana, o día 5 e 6 de maio. Estará aquí en Cerceda, luns e martes, 5 e 6 de maio, nas aparcamentos superiores do Parque Acuático. Se alguén quere, aínda hai algunha cita. Pode chamar o teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa web www.cicitv.com no apartado de cita previa. Pois nos deportes, como non podemos ter informativo ni luns ni martes, imos a repasar como lles foi os nosos equipos esta fin de semana, pero tamén xa podemos anunciar os encontros que terán na próxima. Comezando pola segunda categoría Galicia, un pequeno traspés para un Queixas que perdeu 4-0 en Sada. Sada 4,
Queixas 0, o descanso xa perdían 2-0, un encontro que quedou marcado no minuto 37 por un penalti e unha expulsión, en este caso de Minguillas, nese minuto quedou con un home menos o equipo cercedense e ademais tamén convertiron o penalti. 2-0 ata o descanso e despois na segunda metade con un home menos xa foi imposible conseguir a remontada e o Sada ao final sentenciou con outro penalti máis, un partido discutido por parte do Queixas en canto a arbitraxe, pero ao final 4-0 foi o resultado. Un Queixas que aínda así, perdendo ese encontro, sigue sendo líder da categoría e está a tan só un encontro dos dous que quedan para, en este caso, conseguir o ascenso directo. E cando pode ser? Pois pode ser o ascenso directo xa na xornada de mañán. Mañán mércores, insistimos, pode ser xa o ascenso directo do Queixas a Primeira Galicia, recuperar a categoría e facer 2 ascensos consecutivos, de terceira a segunda e de segunda a primeira. Que ten que facer o equipo de Pablo? Pois con vencer en Teixeiro, xoga en Teixeiro, o partido é mañán xoves ás 6 da tarde en Teixeiro. Si o Queixas vence en Teixeiro, ascende de categoría a falta de 2 partidos, pero tamén cabe a posibilidade incluso de que se o Queixas non vence, se os equipos que veñen por atrás tamén non o fan, ascendería tamén matemáticamente. Así que ten as cousas moi claras o equipo de Pablo, que por se acaso non fora na xornada de mañán, que todo indica que si, xogaría o domingo na casa contra a Ordes B, e xa sería aí como ascendido da categoría e incluso podería tamén conseguir o campeonato. As cousas pintan moi ben para o equipo de Pablo. Na terceira categoría Galicia, pois os nosos equipos, lembren, o Cercedense xa xogara e vencera o xoves pasado e vai a xogar en Sobrado o domingo ás 5 da tarde no campo do Municipal de Sobrado. O Rodís empataba contra o Bizoño B o pasado domingo, Bizoño B 4, Rodís 4. O descanso se chegaba con empate a un tanto. Os goles do Rodís foron 3 para Óscar e outro para Dani Arcai, nun encontro que deu moitas voltas. O Rodís xogará na casa o domingo ás 12 do mediodía nas Tinajas en Encrobas contra a Vila de Ordes esta fin de semana. Por a súa parte, o San Martiño vencía contra o Vila de Ordes. Vila de Ordes 0, San Martiño 3. Xa no descanso vencía por 0-2 con tantos de Martín Pombo, 2 tantos de Martín Pombo e outro de Javi González. Xogará o próximo encontro na casa contra o Vila Santara o sábado ás 7 da tarde no Roxo. O equipo xuvenil do Atlético Cercedense perdía en Almeira. Xuventude de Almeira 3, Atlético Cercedense 1. Xogará na casa o próximo sábado ás 12 contra o Unión Campestre. Os cadetes remataron a Liga, igual que os infantís. Os alevíns gañaron na casa Atlético Cercedense Alevín 4, 11 Caballeros 2, xogado o pasado sábado. Descansan na próxima fin de semana, mentras que os benxamíns, o equipo A, vencía tamén a casa por 4 tantos a 2 o Santa Cruz, e descansan nesta próxima fin de semana. E o Atlético Cercedense B vencía na casa por 3-2 o Brexolema, e o sábado, a próxima fin de semana, este sábado, xogan en Sada. Sada de Atlético Cercedense B. Benxamín xogan a 1 da tarde en Sada. Mentras que os prebenxamíns vencían a casa Atlético Cercedense Prebenxamín 2, 11 Caballeros 0. Na loita polo título está encabezada por Atlético Cercedense, aínda que ten un partido máis. Xoga o próximo fin de semana, o sábado, en Almeiras. Almeiras Atlético Cercedense Prebenxamín, sábado ás 12 no campo dos Loureiros. O equipo femenino de fútbol 7 empataba en Mera, Marino 1, Atlético Cercedense 1, encontro disputado pasado domingo, equipo cercedense que tamén está na parte alta desta segunda parte da Liga. Descansan na próxima fin de semana. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Estrella Solaina 2, terceira de veteranos 2, con tantos de Corral e de Óscar del Pozo. O terceira de veteranos xoga o próximo domingo ás 11 no Orellán contra o Campanal de Loureda. Na segunda B de veteranos, San Martiño 6, Marino 0, con 3 tantos de Marco, de Canedo, de Félix e de Álvaro. En este caso, xogarán na Coruña, nos Coruñas, San Martiño veteranos o domingo ás 10 da mañán en San Pedro de Bisma.
E Redís de Veteranos 2, Nos Coruña 4. Tantos de Sanjurjo e de Adrián non foron suficientes para conseguir un punto e xogarán en Poulo a fin de semana que ven, o sábado, a 6 da tarde, Poulo, Rodís de Veteranos no campo da Senra. En canto ao tempo, Galicia mañán vai a estar baixo a influencia dun embolsamento de aire frío en altura situado ao oeste de Portugal. Isto dará lugar a certa inestabilidade atmosférica con unha situación na que agardamos ceus con néboas matinais e darán paso a ceus con poucas nubes ou nubes altas pola mañán, medrando esas nubes de evolución pola tarde que poden dar lugar a chubascos treboentos máis probables nas montañas orientais. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas volverán a subir de xeito importante. Os ventos sopran de componente sur pola mañán e virarán a componente norte a partir do mediodía. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.